Que tal? Bo día, xa estamos aquí de novo outra semana máis, por terceira semana consecutiva aquí no Día D, celebrando moitas cousas, celebrando, por exemplo, a chegada dos trens abril, celebrando o Día das Letras Galegas, non necesariamente por ese orde, porque, bueno, vamos facer un pouco de memoria, como sempre. No ano 1881, xa quedou un pouco atrás, ningún dos que estamos aquí estaba ali, chegaba a Ourense o... Diego, sí, chegaba a Ourense... Déjenme editorializar a la audiencia, por favor. No ano 1871 chegaba a Ourense o ferrocarril. Era un acontecemento histórico que quedou para sempre reflexado nas palabras do poeta celanovés Curros Enríquez, que decía cousas como vela e ven, tan oupada, tan milagrosiña, con paso tan meigo que parece unha nosa señora de ferro. Tras dela non veñen nin abades nin cregos, mais ven a fartura e a luz e o progreso. E as casualidades da historia fan que nestes días que celebramos o Día das Letras chegue por fin o AVE a Galicia, porque para algúns non chegara, aínda que en Ourense levemos con el desde 2021. O que non sabemos é se entre os pasaxeiros do tren inaugural do novo servizo AVE ás cidades da verdadeira Galicia haberá algún poeta ou poetisa que deixe constancia na nosa lingua deste outro acontecemento histórico. En todo caso, parece pouco probable. Non sabemos se nestes novos abril chegarán moitos abades ou cregos, o que si é seguro que chegarán moitos turistas que van alugar o seu piso turístico na costa galega a prezo de ouro neste verán. E o que si é seguro é que será máis fácil e rápido, seguramente non máis barato, para todos os galegos emigrados retornar a pasar as festas do Nadal coa familia. Quizáis melloren moito as cousas, é de necios dicir o contrario, e está moi ben ter moitos tres moi rápidos para ir a Madrid. O que nos falta agora, como veremos, é a outra pata. Aproveitar as infraestructuras e a reorganización do material móvil para crear unha oferta de servizos que vertebre Galicia segundo as necesidades dos galegos e das galegas, que se poida volver de Santiago a Ourense máis alá das 7 da tarde, que os traballadores e traballadoras poidan confiar nun transporte público rápido, eficaz e económico para poder realizar os seus desplazamentos cotiáns. O que non ten traza de mellorar é a situación lingüística, que nada ten que ver cos tempos de Curros Enríquez. Abonda con achegarse a calquera aula de calquera colexio para comprobar que as crianzas galegofalantes, si existen, son unha minoría moi minoritaria, que son reticentes ás clases ou en galego ou de galego porque el gallego non sirve para nada. Faced unha proba, saída á rúa, dadevos unha volta pola vosa contorna, contade as conversas que escoitades en galego, contade as que escoitades en castelán, e logo contádesme. A competencia comunicativa en lingua galega da mocidade é moi baixa ou case nula, alentados ademais por discursos que só favorecen o utilitarismo da lingua castelá, o complexo de inferioridade e a folclorización da nosa lingua. Afortunadamente, aínda quedamos a resistencia. Hoxe, máis que nunca, pedimos vos apoio, porque un xornalismo alternativo, de calidade, libre e, sobre todo, en galego, non é gratis, non é fácil, e sen un mínimo de sustentabilidade probablemente non poderá durar moito. Precisamos dúas cousas, rendibilidade e repercusión. A rendibilidade xa sabedes como, Adri, facedevos patróns, patreon.com/o-que ou facede doazóns en Paypal. Aí está o carteliño, moi bien. Esa realización tamén que hai que pagala, e non se paga. E a repercusión, compartide, difundidos nosos programas, facede cortes do que vos gustes e compartidevos nas redes sociais, o que queirades, que cheguemos a máis para poder facer máis e mellor. Mellor con esta xente que teño aquí ao lado, vexo esas gafiñas ali a miña dereita. Iván Olmos, que tal? Que tal? Moi boas, como estamos, Víctor? Pois aquí estamos, deletreando as letras galegas. Deletreando, hai moitas letras. Hai menos que en castelán. Contáchelas todas. A verdade é que non. A miña esquerda, Diego Freire, de Noticias Dispersas, que tal? Moi ben, aquí andamos unha semana máis por terceira semana consecutiva. Así lo dices sin acritud de ningún tipo. E aquí na parte técnica temos ao señor director cuando usted pueda, porque hai que hacer ver las costuras del... Sí, sí. Sabes que... Preséntame a Olmos, fai que cambie a cámara a Olmos e despois preséntame a min. O que rápido se olvida uno. Efectivamente, que rápido se olvida un de cómo éramos, de onde estuvo, de exactamente, do que eran os movimentos de cámara que xa non me acordo como era. Efectivamente. Que tal, Víctor? Moi ben, e digo que estaba che dicindo fora de cámara que sabedes que empezou agora os herdeiros de Sálvame, aquí lo podemos decir, sí, que fixeron un canal aí en Twitch e en YouTube. Que como o nome? Que non, a verdade que non me... Ni que fuéramos, porque non lles deixan decir. Ajá. Eso que eu dixen antes. Correcto. Que teñen un estudio así un pouco como a nós, e se montan eles os sets así que non te preocupes, porque que se debexan as costuras de televisión tamén é bonito. Non, sin problema, o caso que é polo meu estrés, non porque me importe en absoluto, non te preocupes. Que tal, todo bien? Todo correcto. Moi ben, logo falamos que me tes que contar un par de cousiñas, pero nada
Algo chulo, algo chulo. Algo chulo. Aí temos tamén a Adrián Reis e a Meni Iglesias e empezamos porque temos moita plancha hoxe. Antes de nada, como sempre, vou presentar os convidados que temos aquí. Vou nos presentar hoxe porque son da AP9. Entonces, pois, como vou falar de Ourense... Viven ali no medio da Claro, AP9. viven ali na AP9. Teñen ali nunha das garitas de peaje, sabes? Teñen unha habitación... Se nos deixaran. Temos unha dupla de tertulianos que repetimos, ademais, repitemos dous, e a verdade é que ten pinta de que vai ser un programa divertidísimo. Temos aquí a miña dereita, a Víctor Currás, Foro Digo, que tal? Un placer, tocayo. Aquí estamos de volta. A ver a Twitter Trenes. Trenecitos ou trenfecitos, como yo voy a empezar a chamar agora tamén. Pois, hoxe é o programa dedicado para todos vos, para Twitter Trenes. E Marta Otero, de la Opinión da Coruña, que tal? Como estás? Que tal? Encantadísima de volver. Pois vamos a Xa en comenzar. segunda división. Parabéns aos deportivistas. Eu que non son moi de deportes, por eso non. Outro día foi, bueno, pues felicidades. Deportes o leva aquí maniotas e esta xente. Ben, eso, que empezamos por Ourense, como sempre, con Diego Freire. Empezamos falando de que? De moitas cousas. Pois falando de moitas Pois cousas, esta semana foi o Día das Letras Galegas e o Concello de Ourense celebrou uno de maneira discreta. Tan discreta que poderíamos dicir que non o celebrou. Non organizou ningún tipo de acto, nin sequera se molestaron en facer unha das típicas e valeiras publicacións en redes sociais que as institucións adoitan facer nestes sinalados días. O que si fixou o alcalde foi ameazarnos con tocar a gaita nun vídeo das súas redes. A gaita, afortunadamente, non a tocou, pero o cambio regalounos unha masterclass sobre sociolingüística e outras cuestións filolóxicas. Esforzouse tanto preparando este discurso que hai un erro no texto que acompaña o posto. Un texto que falaba da homenaxe do alcalde ás letras galegas, pero el escribiu o homenaxe ás letras galegas. Non sabe o pobre que en galego paxe garaxe. que en galego e portugués homenaxe é un substantivo feminino. Unha homenaxe que demostra a categoría do alcalde na defensa da nosa lingua. Todo, por suposto, é culpa da Xunta de Galicia e do galego normativo. Vexan. Hoxe é o Día das Letras Galegas e voulle tocar o himno de Galicia, pero non vou tocar ca gaita por dous razóns fundamentais. Número 1, porque a modalidade, cando no himno galego que facer unha modalidade, ca gaita é bastante difícil de facelo, e número 2, o motivo principal que non vou tocar ca gaita porque non sei tocar a gaita, así que vou tocar co piano. Que teño tamén que decirlle que nós en Democracia Orensana somos reintegracionistas. Parece que eso solamente de partidos así moi de extrema esquerda ou radicais ou esa historia, pero non ten nada que ver. Realmente nós creemos que un dos problemas do galego é o galego normativo, que se impulsou da Xunta de Galicia de fai moitos anos, e realmente nós creemos no galego reintegracionista, porque nós, isto como a película esta de Last Mohicano, el último mohicano, cando lle decía o rapaza, en versión doblada castellano, le decía: si uno de los dos sobrevive, una parte del otro sobrevivirá. Algo así, ¿no? Pois é o mesmo que o tema do galego. Se realmente nós domináramos o castelán e o portugués, o galego de algún xeito seguiría sobrevivindo. E desta forma está ameazado, entre outras cousas, por o tema artificial que impulsan desde a Xunta de Galicia. Esa é a nosa visión. Bueno, aquí deixamos logo con o galego. Xa sei porque fallo algo, porque a última que toquei no en si bemol, cando toquei da Orquesta Pérez de Noia, que foi fai un ano que toquei aquí na Festas do Couto, e tocaron en si bemol, por eso ahora me estaba confundindo, pero non día do maior. Bueno, pues nada máis. Así que nada máis que decir. Germán, ya puedes parar el vídeo. Ahora hablamos en castellano, que sea como la gallega, cuando las tomas falsas, los tipos hablan en castellano las tomas falsas. A preocupación Sí. pola lingua galega do partido do alcalde vese clara, porque en realidade non houve actividades nas letras galegas, porque onte estivo a Panorama nas festas do Couto que non se fan no Couto e hoxe estarán o combo dominicano, entonces como coincidían, o E importante que máis era... actividades queres? Tes a Panorama. Xa está, o sea, había tempo que non viña, un ano polo menos, o sea, unha... Veñen nas grandes ocasións como as letras galegas. Exactamente. O BNG presentou, vamos a facer un pouco de memoria, no pleno do mes de maio, unha tradicional
Ya está, es que estaba mal pinchado. Que hai un Patreon novo. Hai un patrón novo, Venga, ves como la aplicación. funciona. Temos un novo Patreon. Ah, maravilla. Pois digo que o BNG o sea, eu vou dicir así que si tardamos media hora me negarei a ceder a palabra. Presentou a súa tradicional moción polas letras galegas exixindo o a cumprimento da legislación vixente en temas como, por exemplo, o topónimo oficial da cidade. No debate volvemos gozar da erudición do flamante deputado no Parlamento de Galicia, don Armando Gea. Palabra del señor. O topónimo oficial é o fruto dunha decisión do poder de turno e pertenece á categoría das xergas artificiosas ou artificiais, como son os nombres científicos das plantas, os nombres científicos da química. Las Eu cando vou cunas de a la tienda non Renfe, digo lo dije. digo un kilo de cloruro de sodio, digo un kilo de sal, pero nun contexto científico teño que dicir cloruro de sodio. Se falo dun papo rubio, teño que dicir Eritacus rubécula. E se falo en castelán teño que dicir petirrojo, etcétera. O término toponímico oficial é solamente para utilizar na comunicación coa administración. Pero o nome en castellano sigue sendo nome en castellano. Ourense non é o topónimo oficial, pero é o nome en castellano, son cousas distintas, As linguas fannas os povos, non os gobernos, os povos, o sea, o colectivo sincrónico e diacrónico dos falantes desa lingua. Sincrónico e diacrónico quer dicir que a lingua fixoa os nosos antergos, modulándoa co uso cotidiano, evoluindo como según as reglas da lingüística, da fonética, etc., fixeron os nosos antergos e facémola nós. E modifícase cada día. É a cousa máis demócrata que existe a lingua. Quero decir con isto que todas as linguas precisan de respeto. O castelán tamén. Deixen os casteláns falan como que falen castelán. Hai unha cidade española que é en castelán Badajoz, que en galego se di Badaxoz. Normal, porque o fonema da J castelá non existe en galego. Entonces en galego decimos Badaxoz, que ni siquiera teríamos por que adaptar o exónimo Badajoz. Podríamos haber escollido entre todos os galegos outro nome. O que fale castelán, e non se metan co castelán, porque todas as linguas merecen respeto e o castelán tamén. Como se chama London en inglés, como se chama Lisboa en portugués, Lisbón en alemán, perdón, Lisbón en inglés, Lisabón en alemán, München en alemán, Múnich en español, Múnich en galego. Que máis dá? Gracias. Bueno, eu creo que dá. Eu creo que se lle chegou. Si, xa chegou. Quedamos coa dúbida de como se di Ourense en Guloz. Armando, se podes solucionarlo, sei que te enteras do que dicimos. Eu sigo mándanos copa por Rubio. un mensaxe privado, unha mensaxe privada. Pero a actualidade en Ourense deu moito máis de sí esta semana. Esta semana subemos que o Concello desmantelará e desaloxará o edificio do Centro de Información Municipal á Muller para trasladar a súa actividade ao edificio municipal multiusos xa da Praza de San Martiño. Non sabemos se colle máis xente ali. O edificio que ocupa o CIN actualmente foi cedido pola Fundación Villanueva Lombardero por 30 anos ao Concello de Ourense. Logo de 13 anos, o Goberno Municipal négase a investir 200.000 euros para solucionar un problema co gas radón, porque o edificio non é da súa propiedade. Así que mandan a todos os traballadores e usuarios a un edificio que tamén ten problemas de gas radón. Pero bueno, eso non ten importancia. O sensible deste servizo parece que non lle importou o Goberno Municipal, a oposición en pleno e o Partido Popular salientan a falla de idoneidade do novo espazo, xa que non garante a imprescindible confidencialidade das novas instalacións para atender a persoas usuarias, maioritariamente, mulleres, vítimas de violencia de xénero ou en risco de exclusión social. Pero en Ourense ninguén pasa fame, xa sabemos que, como di o alcalde. Tamén soubemos que o Goberno do Estado iniciou os trámites para devolverlle o seu posto ao interventor municipal, á espera da resolución da súa denuncia nos xulgados por acoso contra o alcalde e o Concello. Esta semana enterámonos por sorpresa que o Concello arquivou a denuncia interna a este respecto presentada polo interventor. Pero o Departamento de Recursos Humanos non descansa, xa que a exxefa de Comercio do Concello, Estela González, que foi número 10 do Partido Popular nas pasadas eleccións, puxo en coñecemento deste departamento unha serie de feitos que poderían ser constitutivos, nas súas palabras, de violencia e acoso no traballo. Así que agardamos unha terceira denuncia por acoso laboral. Acusa o alcalde de presiones e o seu negociado para vulnerar normas de procedimento na tramitación de expedientes administrativos.
que é raro, verdad? Estas cousas aquí non pasan. Lembrades cando este tipo de cousas impactaban? Sí, pero xa non. Xa non. Que Da tempos igual, aqueles, sí, verdad? aqueles audios, que onde estaban eses audios? E falando de cousas impactantes que non lle importaron a ninguén nin lle sorprenderon. O Diario Público desvelou os pasados días uns audios nos que un exalto cargo da Deputación fala con diversas persoas de múltiples irregularidades no ente provincial. Algo que pros medios de comunicación da cidade de Ourense non atoparon espazo. Nin na región, nin na Voz de Galicia falaron destes audios. Home, que a campaña esta de afiando o teu cofre mismo ocupa moito espacio. Claro, claro. Escoitemos uns Un beso na fragmentos destes sorprendentes audios. Eu creo que xa está ben, entendes? Agora non se pode, agora hai que drenar o tema e punto. Acabou a historia, me entendes? Que teño que ir un día, bueno, e mire, isto agora non pode pasar. Claro, porque isto, vamos a ver, o canto de ver ao principio. Pois mira, teño lá, tiña 4. Canto que o coche? 5. Sí, pois ya, agora eso. E cando en ese directo pro partido tamén, agora no Congreso, unha hostia, unha porra. Tiña que pasa esa, non? No, eu tamén máis que xa pelo presidio, así que tamén eu creo que non está mal, me entendes? Pero, carallo, joder, o que levas tú, carallo, non me joder, o que levas tú dado, coño, ya sabes, Exacto. Eso non hai especies así. Claro, pero, hostia, tú, carallo, canto se costou o Rolls Royce que te pagaste tú o Santarín? 6 millóns, non sei, eu. Non sei se o rete. Eu non sei se te oíra daquela ou ela ou que fora de 6. Pois mira, 7 kilos. Yo que levas tu dado. O tema da tua irmán, carallo, o Baltar, hostia, joder, ten que... Non entendes? Porque xa está ben. Unha cousa, entre os empresarios vinculados ao PP, o galego está moi vivo, Hostia. Sí. Hai aquí máis que, bueno, que nun vídeo que veremos despois, hai que máis galego que frases galegas que hai. Pois, cousa pola máis? miña banda, isto todo, creo que tedes tema para falar. Temos temas. Por onde abrimos isto, Iván Olmos? Por onde queiras. queres abrir? Non Vamos a sei. empezar por el topónimo Ourense e el Pozo de Saber de Armando. É que claro, coñezo moito galego falantes que dicen Ourense. Es que non estou descubrindo aquí nada, non? No. Sí, hai moito galego falantes que dicen Ourense. Ourense co ben aberto, non? Pero bueno, si, do alcalde esperaríase polo menos que non tuvera conflitos nin problemas co topónimo da cidade daquele alcalde. A priori, tampouco... A priori, sí. Como claro, vou facer a pregunta a P9, me encantaría interior periferia. Oxe. Marta, estamos exportando figuras excelsas como a de Armando Gea. Estás descubrindo Armando Gea xa por ali? Moitas gracias. Nada, hombre. En calquera caso, porque, a ver, por el momento coleou un pouquiño, pero chegou... A min está me encantando. Perdí un pouco coa explicación do tema dos topónimos London, Lisboa. El tamén, seguro, que Ourense, se perdeu un pouco. Sí que estou de acordo no que eu coñezo moitos galegofalantes, sobre todo de certa idade, que manteñen a toponimia en castelán, pero, a ver, ao final iso é un rasgo franquista, non? Os meus avós son de Melide e nunca deixeron Melide, son galegofalantes e din Millí. Millí. Eso é así. A ver, non sei, é unha figura absolutamente alucinante, Armando Gea, pero non sei se como se en materia de política lingüística ten moito criterio, podemos facerlle moito caso a ese criterio. Fala 12 idiomas. Fala moito, e Wolof, fala Wolof. Eu quedo coa frase de a lingua é a cousa máis democrática do mundo, porque dixo con unha seguridade. Para min ten puntos de razón moi interesantes, pero sí. Dicías, é a primeira vez que un alcalde que ten un conflito co topónimo da cidade. Eso non. Festín Coruña. Paco Vázquez. Paco Vázquez, bueno, a guerra de Paco Vázquez co de A e La Coruña foi histórica. De feito chegou aos tribunais e a Paco Vázquez ainda se lleve polas noites pola Coruña. Robando. Poñendo eles polos cartéis. É que por iso na Coruña non temos esa verdadeira historia de por que na Coruña non temos a mítica rotonda co nome. Claro, o topónimo, porque aí habería unha guerra entre os que poñen a ele e os que quitan a ele pola noite, os que deturpan o topónimo e os que dicimos Coruña. Eu digo Coruña sempre, botame das orellas no xornal, na radio, porque dicen, joder, que o tes marcadísimo, e digo, que para que llevo poñer o artigo? Se ao final é Coruña para todos. A mí unha das cousas, hoxe xa que vamos a entrar co tema de Twitter trenes, unha petición, non sei se sigue, pero a última vez que fun a Madrid,
había aí un Albia con destino El Ferrol, que me dolió muchísimo. sí. Aí nas pantallas de Pero puña de él, San Martín. El Ferrol, nas El Ferrol, pantallas. sí. Eu cheguei a ler nunha entrevista o Ferrol. Eso sí que Eso cheira a traductor automático. antideturpación. Sí, sí, sí. Cheira a que alguén escribiu en castellano e dixo, buah, Cheira a Padiola Parker Bowles. efectivamente. E que vos parece o tema de que Ourense, outrora la Atenas de Galicia, que como se chama, non teña nada de programación sobre as letras galegas? A ver, é que xa tivo moito ano pasado, hai 2 anos cando Gurriarán, non, que era Ourensán, ademais, sí que centrou moitos actos non promovidos polo Concello, teño entendido, pero sí que houve moitos actos centrais da Xunta que foron en Ourense. Este ano está absorbendo un pouco o tema a Coruña polo tema de que Luisa Villalta era da Coruña, pero sí que é certo que pero non son ourenses. Eu estou vendo as letras galegas este ano moi pochas a nivel actos institucionais. Eu penso que houve un punto de inflexión nas letras de Lois Pereiro que foron un fenómeno pop absolutamente, despois foi para baixo incluso con figuras moi potentes a nivel pop como Xela Arias este ano, Luisa Villalta. Bueno, figuras moi potentes a nivel pop ou xente que morreu cando non tiña que morrer. Este ano en Ourense, na Coruña, estou vendo unha programación pochísima. Non só en Ourense. Pero hai un punto tamén do que dis de onde era o homenaxeado. Hai anos que lle toca a Ribeira Sacra, hai anos que lle toca a Mariña Lucense, creo que non tivo ningún, pero en concreto Xela Arias, Paco Fernández del Riego o ano pasado en Vigo. Inaugurouse unha praza, fixéronse mogollón de actividades, todo o ano foi un ano dedicado a Fernández del Riego. Este ano, bueno, sí, facemos unha cousiña, lembramos as letras galegas, que o exemplar de Cantares Gallegos imprimiuse en Vigo, pero... Como te gusta? Home, a Atenas galega, aquí todo o mundo reivindica o seu, Vigo tamén ten algo que reivindicar nas letras galegas. Unha impresora. Unha impresora. Chamalle imprenta, Bueno. polo menos, joder. Que impresora. Que aldraxe. En Vigo somos de facer cousas, coches, barcos, impresoras. Máquinas, tocamos botones en Vigo. Brum, brum. Pero sí. Entón vai rotando. O mellor, aínda non sabemos quen vai ser o ano que ven. Igual daqui a 2 anos temos un homenaxeado Ourensán. Non sei se hai algunhas cábalas. Eu sei que dentro de pouco, sí, joder, vai tocar o neno da aldea, que non me sae Neira Vilas. Neira Vilas. O neno da aldea. Balbino. Balbino. Morreu no 2015, se non me equivoco. Entón, o ano que ven aínda non podería, porque fora no verán outubro, pero no 26 sí que podería ser Neira Vilas. Será, Penso que caerá pronto. Caerá pronto. Eu lembro cando fora Carlos Casares, que era de Xinzo, vive en Xinzo e tal, efectivamente. Outro que barre pa casa o tamén. pleno, claro, pues sí. O pleno da RAC sempre se fai na cidade ou na vila do homenaxeado, fixeras ali en Xinzo, fixeran os actos na Praza Carlos Casares, pero joder, ibas a Santiago, a Coruña ou a Vigo, e nas cidades había algún acto institucional polo Día das Letras. O sea, por pequeno que fora, ainda que sexa un paripé de sair o alcalde, os concelleiros, a un manifiesto, o sea, algo sempre hai, ou un evento organizado polo Concello, pola Diputación, onde van todas as autoridades, o que sexa. Pero no Concello non hai nada. Bueno, el presumía de que facía como un par de anos regalaba libros a todo o mundo, ¿no? Bueno, pero regalou libros, pero explicou. No, claro. Pero daquela explicou por que regalou os libros. Regalou os libros porque teñan ali caixas enteiras, o sea, literalmente. Pero dixo que chegou ao Concello, que viu que ali había un almacén cheo de libros e dixo, que hago con isto? Pues regalarlo por el Día de las Letras gallegas, claro, que é porque era a mellor opción que tiña. E tivo treixadura un ano. Trouxo a treixaduras. E tuvo moito éxito na Praza Maior. E ao ano seguinte melloran as fadistas de Lisboa, porque están moi coa lusofonía, sabes? E non tivo tanto éxito, entón creo que foi a cousa. Claro, se non se pode organizar un acto no que vayan polo menos 5.000 persoas, non lle vale. Que tal foi a Panorama, vistes? A Panorama? Eu escutina desde a casa. Non reventou a praza, non? Non hai foi informes unha de tella no patrimonio. Non pasou nada. Sí, era a rotonda de entrada a Ourense. A rotonda de entrada a Ourense, que é un tema moi interesante, isto de que cando hai festas se colapsan as entradas á cidade. Xa non digo centro, senón as... Pero eu levo toda a vida no Couto, en tempos as festas do Couto, as Eran no orquestas Couto. Eran no Couto. Joder, unha das orquestas puñase na Praza do Couto, ali na rotonda da Praza do Couto, a outra puñase na rúa na Greco. Sí, pero onde metes o Panorama e morre. Onde metes o Panorama ali?
Bueno, vale, pues onde a meteron, que queres por eso cambiaron a queres a ubicación. Panorama, pois metíela en Dalí, que foi onde a meteron o Bueno, ano para pasado. non metese tamén onde a semana que ven está en Uxes, Uxes Sí, tampouco pues que exactamente, se pode estar en Uxes, que non sei ni onde queda, pois joder, malo será que non poida estar no Couto. Bueno, me cago que en ti- Dios. Un saludo para os de Uxes. Non vas en tren a Coruña, non vas en tren a Non vas Coruña. en tren a Coruña, Nótase, efectivamente. nótase. Sí, que vou, home, era por tes la pouco comedia. regional. Auges. Ujes. Ujes, tío, que eso va fatal, está por arriba. En ruso como sería? Sei que preguntarlle a Armando. Parecido. Armando Oxea. Armando Xea. Di aquí Madialevo que en Ourense temos 7 títulos das letras galegas, máis que ninguén. Lamas, Carvajal, Risco, Otero, Pedrallo, Cuevillas, Blanco Amor, Xocas e Casares. Ala, Estuve en chupademos Rúas por esa. aí. Ala, Eixo Atlántico. Sí, pero No está- imprimimos ningún libro así de esos, pero... Está Igual se perdendo imprimiron en moito vivo, interese, eu penso, a festividade, eu penso que, a ver, digamos que nos criterios ou nos principios fundacionais das letras galegas estaba que se ia homenaxear cada ano unha figura da literatura. Claro, eu penso que este criterio está quedando un pouco desfasado porque para 1963 valía, porque o que había, as letras eran literatura, pero agora hai un debate aí tamén, os intelectuais non están moi de acordo, pero que habería que empezar a homenaxear tamén figuras que dinamizaron o idioma, dinamizaron as letras, pero tamén un pouco dentro dos códigos actuais. Hai un debate aí con Andrés do Barro, non? Por a ver, non sei se o tren ten moito criterio literario, pero, bueno, É o único El número... que me leva pola beira do miño me leva polo meu camiño. Son unha rima digna de rima decano. consonante. Pero sí que aí, quero dicir, non todo o que se fai en galego é digno, digamos, de recoñecerlle unha calidade, bueno, excelsa, non? Pero eu que sei, eu penso que sí que habería un debate por aí para que non perdan o interese que están Sabes perdendo. cousas, Sei cousas, que sei. Sí, estaría ben, ¿no? Esto de- Contádenos dende o eixo atlántico que sabedes cousas porque non Exclusiva sabemos ou que? nada. Claro, Sí, hai unha exclusiva, temos cartel de exclusiva. Bombazo, pon un bombazo aí, pon a bomba. No, pero sí que é un debate, co paso dos anos vais a notar moitísimo máis. Quero dicir, no ano 63, cando comezan as letras galegas, sí que había máis onde elexir, por dicirlo finamente. Tiñas moito artista, Había moita xente morta que moita xente xa morta, e logo Moita foron xente que morrendo. escribía galegos. Había neveiras. Había Como neveiras, dicimos. por dicirlo en termos Xornal. xornalísticos. Chega un momento no que a literatura, bueno, dá de sí, pero non son figuras de primeiro nivel, imos a non dicilo claramente, nin de segundo en moitos casos. En os últimos anos houve moita figura. Non digo que non sexa de primeiro No, nivel, pero por non dicir nomes, hai por que non- reivindicalos igualmente porque son os parámetros escollidos, pero pois sí que temos figuras de primeiro nivel no cine, na música, no teatro, No teatro. incluso na produción, quero dicir, eu vou dicir unha cousa Sí, sí. impopular, perdón. Di, di. A mí me parece que neste momento unha persoa que fai moitísimo pola lingua, que espero que non me estea escoitando ningún intelectual purista destes, pero por exemplo, Xosé Antonio Touriñán, que é un tipo que ten unha Sí, produtora, totalmente. Iné, que fai teatro, que fai espectáculos, que fai pero non queremos que morra a corto non queremos plazo. que morra, pero eu que sei, agora mesmo hai moitos Pero si escritores- morren 10 anos... En 10 anos hai que- Letras 2034 para Xosé Antonio Torres. Espero que non Sí, porque sexa eso de que un- haxe que homenaxear a un morto tamén é como unha declaración de intencións. Sobre a No, sobre me a- no, tienes pero- que plantear que non deixar pasar 10 anos. Pero Pero con mira, 5 estás me recordando unha cousa que dicía o meu profesor de galego de segundo de bacharelato, cando ese temario infame de segundo de bacharelato que había de literatura galega, que xa tocaba pues, temas dos anos 80, dos 90 tal, e dicía, cando cheguedes a estes temas, aquí o que pasa é que cada editorial pon os seus. E cada un pon o que lles dá a gana, porque non hai unha perspectiva histórica como para xulgar quen son os máis relevantes, digamos, de... Igual aquí estou montando un pifoste. No, completamente. Pero de quen son acordo. os máis relevantes e tal. Eu penso que o criterio ese que decías tú de levar 10 anos morto, pois igual é un criterio de decir, vale, pasados 10 anos, igual este señor tuvo un boom literario da hostia, vamos a ver 10 anos despois en que quedou. Que Si tal? quedou nunha figura importante, relevante, que merece ser lembrada, ou quedou nun Que one pasa? hit wonder, sabes? Pasa tamén no Castelán con Camilo José Cela. É un premio Nobel de Literatura, falamos de Camilo José Cela, como se... E co paso dos anos descubriuse que, bueno, estaba ben, pero que tampouco era un literato espectacular. Pero- Non vai haber un letras galegas para Camilo José Cela, O dos tranquilos. 10 anos a mí pareceme ben polo tema de ver que tal embellece ao personaxe, non? Porque aí en 10 anos dache tempo a ver se ten mortos no armario ou non. Xa.
Sí, eu Se o aplicaría cancelan tamén antes para as xa. rúas e demais cousas tamén, sí. Que estamos A mí totalmente- por momentos gustaríame estar, pero que sei que está escaleta é super mal, xa me dei conta dos tempos. No, porque vamos con menos 8 minutos. Vale, ok. Pero bueno. No, pero digo que a mí por momentos sempre teño pensado que me gustaría estar nos debates do plenario da RA cando hai pique cos homenaxeados. Gustache estar en cousas moi raras. Claro. Pero tú te imaginas que hai un debate Bolleur mal. entre non sei, un debate entre Fina Casal de Rei e Marilar Alexandre. Sabéis cosas. Moi divertido. Bueno, vamos mover aquí ao... Iba a decir, aproveitando tamén outra mensaxe, xa que está o tema de Twitter Trenes hoxe, unha mensaxe para o Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible. Basta ya de poñer nomes de xente a estacións de tren. Vale, porque entre Almudena Grandes, Barcelona, Sans Montserrat Caballé ahora, Ourense, Curros Enríquez, Vigo, non sei cuánto va a ser isto, que a xente ten que viaxar e ten que ir a sitios, non a personaxes. Poñede unha estatua, poñede o que queirades, embañasede como queirades, pero por favor, basta. Eu xa estou facendo boicot activo, de feito, agora que estamos tendo que falar moito do aeroporto de Santiago, négome rotundamente a engadirlle Santiago Rosalía de Castro. E agora vanlle meter o nome Afonso Daniel Rodríguez Castelao, a estación de tren de Santiago. É parte do pacto de goberno. Non ten un nombre cortito tampouco. Non ten un nome cortito, porque se lle pos Santiago de Compostela Castelao, parece que era o nome dun tipo. Santiago de nome, de Compostela e Castelao o apelido. Eu fago boicot activo e o martes imos a viaxar a Chamartín. Nin Clara Campoamor, nin leches. Xa a tocha, xa Puerta da Tocha xa se me fai moi longo, como para meterlle ainda por riba Almudena Grandes. No, é que era un artista madrileña. Paso. Boicot activo dende a prensa. De verdade. Bueno, Alvedro, Arsenio Iglesias. Eso sí, ¿no? Bueno, pues estamos un pouco mesturando temas, pero bueno, vamos a introducir meternos un pouco en profundidade no tema das letras galegas, porque evidentemente hubo reaccións ao Día das Letras Galegas, como é esperable, polo presidente da Xunta, e vamos a escoitar que tiña que decir Alfonso Rueda, que dixo unha cousa moi na liña de Alfonso Rueda. Galicia elixiu, polo tanto, o seu propio modelo para facer da nosa lingua algo vivo, algo propio, a nosa identidade dinámica e, polo tanto, con futuro. A lingua galega penso que hoxe é sinónimo de comunicación entre os galegos. As linguas son para comunicarse. Non para evocar ningún conflito ou ningunha liorta, como penso que non o fai o noso idioma, senón para ser un nexo que nos une e nos permite expresar sentimentos, os nosos sentimentos. Por tanto, non é patrimonio de ninguén, ou como decía antes, é patrimonio de todos e de todas. La cerámica de Talavera. Dicho de outra forma. Sí, que escola creou Mariano Rajoy. E bueno, tamén polo Día das Letras, o presidente da Academia Galega, Víctor Freixanes, tamén outro Víctor, tercer Víctor que nomeamos hoxe, expresouse así. Podemos e debemos facer balance. Moitas cousas se lograron, repito, mas a situación preocupa, entre outras razóns, porque os tempos mudaron moito. E sería un erro grave, casi suicida, mirar para outro lado. Preocúpannos sobre todo as xeracións máis novas, que en moitos casos son as máis vulnerables. Temos problemas na transmisión familiar, problemas de socialización, non de prestixio, pero sí de uso. E sería moi triste que nos deixásemos levar cara a unha situación litúrxica onde o galego se usa e recoñece nas grandes cerimonias, mentres que na práctica fica expulsado da prosa de cada día. Palabras sabias, penso, de Víctor Freixanes. E en relación a isto, pues vamos a ver dúas cousas de como vai o tema entre as novas xeracións. Queres apuntar algo, Iván? Vale, estoy aí unha respiración. Bueno, vou dicir eu, había un ambiente aí, a mellor habería que replantearse un poquinho este tipo de actos, ¿no? Porque estaban todas felices e contentas e contentos de estar ali. É que, bueno, es que estas humilías a veces tamén. Pero que é un pleno da Real Academia Galega, que é unha institución, claro, joder. Claro, compañeros institucionais. Claro. Pois os que non estaban institucionais foi precisamente un dos influencers. Se pode chamar influencer? Sí, a él sí. A él sí, chamamos influencer. Non. Máis importantes agora mesmo de Galicia, que é Xurxo Carreño, que fai contido en castelán, pero que non perdeu a oportunidade de, iba a decir... Ui, este melón me encanta. Iba a decir subir, pero
me corrixen dende dirección que non era subir, era resubir, que é un detalle importante tamén, un vídeo sobre como facer ou se hai que facer contido en galego e falar galego. Mira. Tía. Non era nada. Temos que falar máis en galego. E digo volo eu que sou unha persoa que non é galego falante. A mí na miña casa sempre me falaron castelán dende pequeno. Pero hai unha cousa que levo facendo máis ou menos un ano, que é falar todos os días un pouquiño en galego. E hai unha cousa que a min me molesta. Non é que me molesta, pareceme un pouco mal que cando unha persoa intenta falar en galego, sexa en persoa ou en redes sociais, sempre está o típico que di: esta persona non habla bien el gallego, se nota que non é gallego hablante. Tedes que saber que eso está mal. Eu sei que non son galego falante e que igual para moitos de vos as cousas que digo non están benditas. Non tes boa pronunciación. Mentira. Todo o mundo ten boa pronunciación. Acabouse o tema. E o que me jode de todo isto é que moita xente da que quere falar en galego teña vergonza de falar en galego. Vais, Titi, vais. Se ti estás falando en galego e dis destornillador, non é destornillador, é parafuso. A vai que me pariu. E dinche, non é destornillador, é parafuso. O importante non é eso. O importante é que a persoa está intentando falar en galego. E ti estás facendo o parvo, dicindo cousas, e esa persoa pode se sentir incómoda e di: ai, pois igual non estou hablando bien, ya non lo hablo. Mal. Eu xa vos digo, cando me parades pola rúa, eu contesto automáticamente en galego. Por qué? Porque me gusta. Pero vos fago unha pregunta: que é falar ben o galego e que é falar mal o galego? Nos vasos tamén, nos cubatas. Os cubatas é foco de COVID. É mellor beber a morro da botella. Non teñades vergonza por falar o galego. Ai, joder, ya podo hablar en castellano, que incomodidade. ¿Te imaginas? É verdade todo isto que vos estou contando. Bueno, vos ide agardando aí na cabeza cousas que queredes dicir. Quedan cousas. Sí, queda unha cousa moi breve, pero é que é tan breve como o tempo que leva o flamante conselleiro de Cultura e Lingua no cargo, e é a súa maneira de felicitar as letras galegas. Conselleiro, queres saber que expresión galega é? Non me interesa en absoluto. Que che parece? Ben, correctidiño, perfecto. Xa está. Que mestura de mensaxe de partido e mensaxe institucional, non? Pareceme interesante. Sí, eso tamén é outro debate. Temos moitos melóns, temos esa, a situación actual da lingua galega na sociedade, no ensino, no xornalismo, nos novos medios, temos por onde que irades, Iván Olmos, por onde lo quieres? A verdad que estabas aí con el pif. No, xa me perdí tantas cousas por a cabeza, xa non me acordo ninguna. No, estaba pensando que a que a min o do conselleiro de lingua lembra unha cousa parecida ao de Toni Cantó con la afición del español, sabes? Sabes, é como, a ver, quero decir que a tope, no? A tope cunha consellería de cultura, lingua, que se separen de educación, mas notábase que Román, quero decir, tampouco estaba moi pola labor de prestarlle atención, porque dixo xa bastante teño con FP universidades, hai moito peño. Ten moito Román, Entón está ben co da nova consellería, pero a min, non sei a vos, a min si me sonándome super raro de conselleiro de lingua. A min iba a decir conselleiro de lingua. No goberno de Alfonso Rueda, conselleiro de lingua. Bien por aquí, conselleiro de Xouseres e Sentidiños. Conselleiro Polvoretas. Como vedes? Marta, empeza por ti. Como vexo? A ver, hai moitos melóns. Abre un melón e tiramos por aí, veña. Incluído un pouco editorial tamén que iniciou este programa, non? O tema este de que estamos nunha situación pésima. A ver, eu non quero facer unha emenda a totalidade, pero estando de acordo en algúns puntos, como este tema de que se perdeu moitísima calidade nos falantes en escrita, de que hai que exixirlle sobre todo os comunicadores que se expresan en galego pois uns estándares de corrección e que é bastante triste que se estean perdendo falantes habituais e que agora mesmo, se non me trabuco, estamos nun momento no que hai máis falantes habituais de castelán que de galego. Eso é gravísimo. Pero tamén penso que o galego agora mesmo está nun dos seus mellores momentos, un pouco como dicimos no Depor, a nivel social, no sentido de que entrou no mainstream, de que perdeu o estigma, digamos, que tiña un pouco este tema de o galego pailano, o galego ligado únicamente a institución ou a administración, case como unha peaxe ou como unha cousa de cubrir o expediente. Agora, a ver, a min é o exemplo que poño sempre, non? Pero que as pijas da Coruña estean tolas cos rapans, a min pareceme un moi bo síntoma. Que Xurxo Carreño faga este vídeo tendo el 4 millóns de seguidores e o faga no tono que o fai de, pois mira, non son, pois, caretas fora, non son galego falante, pero falo galego e penso que todos podemos falar en galego, que chega unha audiencia pois de rapaciños que non o empregan habitualmente e que están vendo ese vídeo, que ven que eles, pois, mira,
un influencer que les siguen e que é galego e que fala galego sen complexos e que o emprega nas súas redes sociais, penso que tamén é un bo exemplo. Entón, penso que agora mesmo a situación está un pouco bailando nesa dicotomía, non? Que non é irreconciliable, penso. Víctor. Comezando polo feito de que os dous xornalistas convidados hoxe non somos, como dicíamos antes, nin galego falantes na esfera pública, nin escrito falantes. Eu sí que estou presentador deste programa. Nin o presentador deste programa, pero eu xa na casa de cada un eu falo por min. A mensaxe de Xurso pareceme boísima, porque se estamos nunha etapa na que agora mesmo todos intentamos ter 5 minutos ao día para aprender italiano no Duolingo, intentamos facer esa media hora de deporte, home, pois é un bo discurso dicir, vou intentar falar 5 minutos en galego ao día. Vou intentar polo menos cando vou eu fun neofalante en varias etapas da miña vida, na ESO, cando cheguei a Santiago mesmo dime conta en algún momento, é que xa non estou falando en castelán case nunca, entre os grupos que vas formando e demais. Tampouco son partidario da sacralización, eso que decíamos, hai que leválo ao mainstream, eu vexo o pleno un pleno solemne da Real Academia ten que ser solemne. Pero las caras, Juan. Sí, sí. Las caras. Con todo cariño a Marilar Alexandre, que é seguidora, e a Leo moito. As caras falan por si mesmas. Sí, sí. Eu vou recuperar unha frase que lle dixo Marta, podemos abrirla xa, ao presidente Freixanes. Sí. Freixanes, cando escolleron un presidente da Real Academia, era profesor noso, dunha asignatura na carreira, e o día seguinte tiña clase con nós, eu probablemente estaba de resaca, e Marta díxolle, ti tamén que é peor, e temos unha foto con ele. E díxolle a ver si vamos enterrando a Rosalía e a Castelao. Dixachería iso literal. Pero non en castelán. Claro. Pero en castellano de Galicia. Castelao hai que ir morrendo, ¿no? Castelao hai que ir morrendo. Sí, de feito el lembrou esta semana na voz de Galicia. E o sigue lembrando continuamente, periódicamente, de, por favor, o día 17 de maio é o día das letras galegas, de todas as letras galegas. Non é o día de subir sempre o poema de Adeus Ríos, Adeus Fontes, Adeus Regatos Pequenos. Eso é o 24 de febreiro. Eso é o 24 de febreiro, xa temos un día de Rosalía. E logo, como lle dicía David Lombao polo Twitter, non é o día do pulpo a feira, non é o día dos asuntos das aboas, nin o das praias atlánticas. Porque ti entrabas no Instagram tamén, pero é positivo. O feito de que unha rapaza urbanita galega que está en Madrid facendo o seu máster en ICAE diga, ay, el día del gallego, y voy a subir esta canción de Bayuca, mira que bien suena. Pois sí, está interpelada ben. Porque hai xente que sí que é certo que se desarraiga moitísimo, se non se sinte interpelada o seu galego, que é un discurso que o Venega agora nesta última campaña, sobre todo a min gusta moitísimo David Castro e o da Mariña. De un discurso Dani. A mí tamén me gusta moito Dani. Es guapo. Besito Dani. Un besito Dani. Outra vez. Dixo, interpelou unha vez na tribuna do Parlamento aos votantes do BNG que falan galego e que non o falan habitualmente. Quero dicir, por primeira vez eu penso que o vimos tamén nas eleccións nos resultados do BNG das últimas autonómicas. Hai moita xente que se sentiu que votou un nacionalista, que se sinte interpelada por un discurso nacionalista que non é galego falante, porque eses 25 escanos non saíron únicamente de electorado galego falante. Eu penso que tamén eso non é incompatible co tema que é grave da perda de falantes, que ademais o nivel da escrita e de como falamos galego está baixando moitísimo. Penso que ás veces os profesionais do xornalismo hai cousas que escribimos mal en galego que grallas que no castelán non se, sería un escándalo. Sería un escándalo, eso sí que hai que mellorar moitísimo. Pero o cal non quita que non estemos en mal momento noutros termos. Eu creo que a veces polarizamos moito algúns debates que non ten demasiado sentido. O sea, creo para mí a clave está un pouco no que dixo Freixanes tamén no discurso, ¿no? Quero dicir, creo que o problema do galego hoxe non é un problema de prestixio. E antes o comentaba Marta tamén, e hai moitos creadores en xeral, artistas de masas xa, o sea, pop, con moitos seguidores que crean en galego, que cantan en galego, e eso está guai. E eso significa que está nunha boa situación a lingua. Pero é certo, eu son consciente e é certo que hoxe por hoxe tú vas a un aula de primaria
nunha Pode cidade ser. galega, en calquera delas, que aquí é este rollo de Vigo, Ferrol, Coruña, non, mire, o sea, aquí tamén, e en Santiago tamén, e en Lugo tamén, vas a unha E aula en de Cangas de primaria. Morrazo tamén. E en Cangas de Morrazo tamén. En Vimianzo seguro que tamén. Exacto, e efectivamente, hoxe é complicado atopar a nenos que sexan galegofalantes. Nos entornos urbanos máis que nos entornos rurais, pero é moi jodido. Entón, eso sí é un problema, e hai un problema de transmisión importante, e a largo plazo será un problema maior. Pero, claro, se o falamos do punto de vista do prestixio, eu creo que o galego está no seu mellor momento histórico, tanto no audiovisual, como na música, como posiblemente tamén na literatura e noutros moitos ámbitos. Pero eu penso que hai unha xeración que quizáis é a que corresponde máis coa nosa. Co Xabarín. Sí, mira, hai na Madialego di na aula de primaria tes que estar recordando continuamente en galego. Bueno, na aula de primaria, na de secundaria, en fin, bueno, non me vou a meter porque hai cositas por aí, pero sí que é certo que igual esa xeración que un pouco a nosa, que é a que está agora, digamos, chegando a esos 30, que algún vai chegar xa enseguida ou tal. Perdona, isto é completamente gratuito que acaba de... Nada, que molesta, que molesta. Como non hai programa a semana que ven, pois dá para felicitarte. Me levanto e me voy. Bueno, efectivamente, unha xeración que xa está, digamos, non é unha xeración moza de todo, sinto moito. Estamos xa chegando a ter unha esfera audiovisual, uns referentes musicais, como pode ser o fenómeno que fora das Tanxugueiras, o que diste de Rapans, etc, un montón de xente. Sin embargo, penso que a xeración que ven xa inmediatamente, xa por debaixo, as primeiras víctimas do decreto de plurilingüismo, por exemplo, esa xa, por aí xa é outro cantar, porque, bueno, aquí non son o único que traballa en colexios, como sabedes, aquí Adrián Reis asintiendo así desde realización, que é que é imposible. Eu teño, non sei, 90 alumnos, teño unha alumna galego falante que só fala en galego conmigo e cando fala particularmente, xa na clase xa nin o fala, non? En Cangas do Morrazo. Vale, o sea, a ver, un saludo a todos mis alumnos, pero fala de galego. O ensino é unha aniquiladora de galego falante. É unha aniquiladora, total. E nenos que lle falan galego na casa. ¿Para qué no quieres hablar eso? Si eso no pasa, si eso no vale para nada, non sei que, e discursos avalados, evidentemente. Mira, na de Alevo di en Vilanova de Arousa. Quero dicir, non é unha cuestión das cidades. É unha cuestión xeneracional, e quizáis nós estamos vivindo no noso momento de gloria porque temos uns referentes e porque temos esa posibilidade, porque tamén o creamos e porque tamén o coidamos pero uns referentes que nunca houbo, porque hoxe vas ao cine, tes dúas pelis en galego en versión original, que son Máis cuñados e as neves, e están no cine nas salas de cine galegas, en todas, e eu non lembro iso cando tiña... Pero ahora quen as fai? Como que as fai? Xente dunha xeración evidentemente, claro, sí, total. Entonces, cando nos jubilemos, cando seamos nosos freixanes e teñamos aquí o día D como en freixanes, veremos canto hai. Eu vexo o problema foiseme completamente, perdón. Que todos os aquí presentes temos o Celga 4. Toda a xente da miña xeración ten o Celga 4. Pero os meus compañeiros de grupo de toda a vida dalles auténtico pavor e pánico falar en galego. Porque é xente que pasou o galego polo instituto, como din. Agora, hai que lembrarlles que falen en galego nas clases de galego. Isto pasaba na miña aula. É un colexio público, en un instituto público. Esa xente rematou o instituto, marchou a estudar fora, traballan aquí, traballan en entornos nos que non se fala galego, e ti dixe agora para alguén pola rúa, podemos facer unhas preguntas para a Televisión de Galicia. Tiene que ser en gallego. Sí. Esa cousa de, bueno, sí. Si Charo Porto puido responder a Televisión de Galicia en galego, tú tamén puedes, José Manuel, tú tamén puedes. Gracias por la referente, Charo Porto. Mira, calenturienta y Valpiño nos va a traer muchos problemas. Unha anécdota a raíz desto que falábamos do meu traballo, non? Estuvo por montarse, está en proxecto montarse unha radio escolar no coleo no que eu traballo, que obviamente por lo de lo que me toca a mí dirixir. E cando falei para facer un sondeo entre o alumnado de oye, que vos parece se montamos unha radio? Bueno, realmente foi oye, que os parece se montamos unha radio? Non sei que, tal. A primeira, tiene que ser en gallego. E yo, home, pois sí, porque vamos a facelo tamén por normalización lingüística, tal. A mitad das manos baixaron cando se dixo que tiña que ser en galego. O sea, esa é a situación ahora mismo, que pode ser unha cousa moi concreta, pero penso que non o sí, pero porque a parte institucional non está facendo precisamente a súa parte. A parte social sí, quero dicir. E aí dicían que por moito Rapans, Bayuca, tal que haxa, hai un problema de visibilidade. A ver, Galicia, ao final ten un sistema lingüístico, un sistema musical, un sistema cultural pequeno, que hai. Pero a mí parece un salto enorme o que se deu nos últimos 5 anos
a música paradigmático porque precisamente por este tema do mainstream, porque deixou de ser autorreferencial. Quero dicir, a música en galego xa non fala de Galiza, xa non fala de nós, xa non fala da lingua. Está todo no bife entre Boyanca entre Costova Boyanca e Son da Rúa, é que é así, eu non todo está aí, está todo aí. Está todo aí. Ese bif foi unha lección maxistral de sociolingüística, é así, quero dicir, eu teño colegas, a ver, eu repito moito o meu entorno porque eu estou en moitos entornos. Estou en moitos entornos, pero parte do meu entorno máis habitual son castelanfalantes da Coruña e ás veces non coruñeses que están indo a concertos de Boyanca Costova, están indo a concertos dos Rapans, de Baiuca, síntense interpelados e eu non os vería nunca nun concerto de Son da Rúa, algo así máis ideoloxizado, digamos. E iso é un pouco o grande triunfo, penso que dá, porque Son da Rúa sigue indo, bueno, Son da Rúa Hugo Gueceta e tal, ten o seu público, pero quero dicir, eso ten un teito. E agora mesmo o triunfo é que a música en galego, o cine en galego, descubre que non ten un teito e que pode aspirar a máis sen renunciar ao idioma, digamos. Pois, bueno, debate, bueno, queredes apuntar o tema cousa ou avanzo porque ahora sí que vou mal. Ahora vamos fatal. Sí, vou cancelar o debate que temos agora previsto, simplemente vamos a repasar que a semana pasada estuvemos aquí pola noite seguindo a noite electoral das eleccións catalás e xa se traduciu isto en algúns movementos, como por exemplo a dimisión de Pere Aragonés como líder da Esquerra Republicana e a dimisión en diferido, que isto está facendo así bastante últimamente, dimitir en diferido. Me voy, pero despois de Oriol Junqueras, que vai quedar ata as eleccións europeas para despois abrir un proceso de escoita e de reflexión. Mira que me pregunto agora. De verdad, estás contra min, isto non pode ser. Que me encanta que se repiten cousas de pues me voy pero non me voy, bueno, voy a ver si me voy a abrir un proceso de escucha, todas esas cousas que se van repetindo por os líderes políticos. Non sei se hai uns think tanks ou uns, como se chama, spin doctors destes, ¿no? Iván Redondo, que traballa para todos ao mesmo tempo. Igual Iván Redondo está ten a todos en nómina ahora, non sei. En todo caso, Joan Tardá xa tamén xa se pronunciou. Sabemos que a conclusión que extraemos outro día que a patata caliente estaba en Esquerra Republicana. E entonces, pues bueno, Joan Tardá xa pediu non bloquear esa investidura de Illa. Puigdemont ainda así dice que se quere presentar e amenaza con romper a estabilidade do goberno de España, si é que tiña algunha. E todo isto nunha imaxe que nos dixou a noite electoral, non sei se podemos poñer aí. Mira de quen temos aí. O ministro máis útil do goberno de España. Ai, coitado. Don Manuel Castells estaba ali con Illa. Eu outro día escoitei no programa de Julio Otero. Julio Otero é unha persoa bastante informada do PSC, polo que sexa, que non descartaba que Castells pudera ter algunha responsabilidade no goberno de Illa se se produce o goberno de Illa. Yo lo veo como conseller de universitats. Podría ser, O peor é que sí que tería competencias. Aí sí tería competencias. Igual aí pode facer algo, Habería que buscarlle outra cousa, entón. Igual, sí. Conseller de defensa. Castells, que sabedes que Castells é adivino, porque Castells xa hai moito tempo que predixo a fin do proceso. Vamos a escoitalo. Y bueno, yo creo que el mundo está en peligro. El mundo tal y como lo hemos conocido. Yo no digo que se acabe, pero este mundo sí. Este mundo se acaba. Este mundo que hemos vivido se acaba. Y habrá otro mundo que está gestándose y renaciendo. Ese mundo que está gestándose e renacendo e ese fin do mundo, fin do proceso que todo o mundo, que moita xente quere dar por morto, escenificaron moi ben, pois que mellor retrata a actualidade catalá que son en Polonia. E vamos a escuitalos. És trist però s'ha acabat, és hora d'enterrar el procés. L'Oriol es mira a l'urna i pensa no hi cabrà l'Aragonès. I en Carles riu sota la tofa, Junts sí que ha pujat, però llavors obre el pactòmetre i comença a suar. Cupi l'Estrada perden 5 escons, no és aquesta, és la següent. I la Ponsatí ha dimitit abans que neixi el seu partit i tots units però arriben a les mans per si no n'hi ha prou amb baralles sobre qui és menys espanyol. Arriba l'Orriols, 12 anys i mira on som. La unitat està en flames com les catenàries de l'R2. 12
fotut més garrotades que les càrregues de I arriba el Suprem y crida, ¿qué hacéis? No os peleéis si no estoy. La jugada els ha sortit bé al final. Somriu en un racó i diu, però què collons? Si ja s'hi habiten ellos, què haré jo? 12 anys i mira on som. La unitat està en flames com les catenàries de la R2. I l'illa ha guanyat i el procés ell matat. El PSC ha arrasat de Villanueva a Llorito de Mar. 12 anys i mira on som. S'han fotut més garrotades que les càrregues de I aturen un moment les batusses, que ara és hora de pactar, però venen eleccions de nou. Qué grande el equipo de Polonia, qué grande Iván la banda, de verdad, maravilla, espectacular. Bueno, vamos mal de tiempo, pero como Marta quería intervir, voy a dar una palabra breve. No quería intervir, preguntaste si ibas a intervir, ti dalles. Sí, no, si queredes comentar alguna cousa breve das catalás ou imos con trenecitos. Que tanta paz leve como deixa despois de marchar o procés, de verdade, pro. O Cataluña o psiquiátrico máis grande hasta o mundo. Non ten sentido. É que isto absolutamente ingobernable. Poderíamos enlazalo incluso coa familia, a nai e a filla de visita en Afganistán. É verdade, sí, figuras de catalanas. É así, pero eu só quería comentar unha cousa con respecto a Manuel Castells, unha figura respetadísima no mundo da comunicación, que como ministro foi un bluff, pero que ademais nesa foto con Illa, eu non ten nada que ver coas eleccións catalanas, non? Pero aí había dous Illa e Castells que coexistiron no goberno de España durante unha temporada. O nomeamento de Illa foi, antes da pandemia e todo, foi tildado de pois a cuota PSC era nun ministerio como da Sanidade, que ao final non ten competencias, tal, un perfil político para algo que pois é máis técnico a priori, e o de Castells, que era un técnico, bueno, unha eminencia no seu, un nomeamento que foi celebradísimo, respetadísimo, tal, ao final Illa foi o megaministro xestor da pandemia, ao final Castells foi un bluff, quero dicir, ao final aí Las levamos apariencias todos engañan. unha lección de que ás veces un perfil político deses tan criticados, unha parachic do PSC, pois é mellor xestor que un técnico. Non o dirás polas eleccións para as consellerías de lingua. Sí, do neno, obviamente. Pois ao final se cadra para o que precisa a consellería de lingua un vendedor, un comercial. Torillán, conselleiro de lingua. Non, pero un tipo de estrada que non fixo nunca nada de lingua, pero que lle vende xe un esquimal, non? Se agora o galego precisa marketing. O tipo ten planta, que é tipo... Sí, planta ten. Feijóo chamaba o pequeno. O pequeno non ten nada, me cago en Dios, para ser pequeno, é alto, pero ten planta ademais, é un tipo elegante con... É que os gusta, Queda ben nas fotos. Eu é que son moi partidario dos políticos grandes. A min é unha debilidade que teño tamén por compañerismo, pero a min Óscar Puente, García Albiol, quero dicir, a min dame un político grande que chega a reunións e xa métame soamente, que normalmente son boa xente. Ves agora Albiol en Badalona, ademais de Limpala, está super contente facendo as súas cousas e a xente saúda, que tal, alcalde, rompiches non sei que. Os políticos pequenos son jodidos. Sí. A Mendade vai en... Claro, sí. Napoleón, Franco... Como personas máis pequenas da mesa, de tamaño. Eu creo que... E único político. O sea, estou me sentindo hoxe, non sei se que me estou... Pero de repente aquí ahora a xente alta é boa xente e a xente baixa mala xente. A ver, hai un patrón aí en políticos chungos de Napoleón a Francisco Franco. ¿A quién?
Gonzalo Pérez Jácome. Moi alto non Que é. onte o vin, Sí, sí, no, a semana pasada vino en persoa por primeira vez na miña vida, foi Jácome. espectacular. Ao lado precisamente do Óscar Puente, foi. No tren, claro. Unha experiencia. Sí, estabas ali en Marta Otero, sí. Sí. Gracias por facerme un fío, porque xa así Veña. xa meto Borraco. o tema. Non nos importa Cataluña, nada. No, Cataluña, un Que se besito. mate. Arréglense Que como... se vaya. Exacto, si estuvimos 3 horas e media aquí falando e pasando calor, así que ahora que se arreglen eles, que ahora vamos nos cos trens abril. Porque eso de comer cebolas empadurnadas en salsa así como que Asqueroso. Salvaje. Un magosto mal feito, O sea, un magosto quero decir, pésimo. Pero qué puta Con guarrada es baberes, esa. Que guarrada es esa, más collen así, mollan. Non podo, non podo. Colledo un coitelo yo. Cando fagamos o recopilatorio de mellores momentos da tempada, podemos poñer O este programa programa inteiro. Está sendo unha fantasía. É que hai que invitar a Penovita. Sí, é que a verdade son máis graciosos os de fora que os de aquí. Bien, bueno, pues eso. Trenecitos. Centrémonos. Chegaron por fin os novos trens a abril. Os tres que levantaron moitísima polémica. Bueno, non vos vou ferir co proxecto, coa imaxe que había do prototipo dos abril, de como foi despois. Mierdón. O mierdón, que se lle chama por Twitter trenes a mierdón. Non vos vou poñer esa imaxe para que non sufrades. Pero bueno, que sí que chegan por fin con anos de retraso para mellorar, ou eso din, as comunicacións en Galicia, sobre todo de Galicia con Madrid. Óscar Puente fixo a segunda viaxe, porque xa fixera unha en Navidad, en plan de, ai, mira, chegaron os Reyes, chegou Óscar Puente. La del besito de Besteiro fue esa, ¿no? Sí, la del besito de Besteiro allí votando bueno, en fin, unha cousa, unha fantasía que se fai en campaña electoral. Aquela era mentira porque era campaña electoral, entonces todo o que pasa en campaña é mentira. Esta é a de verdade. Se fixo unha simulación comercial na que estuvo Marta Otero, logo nos contas as sensacións ali a bordo, e veu Óscar Puente dende Madrid e foron subindo pues, as diferentes autoridades a medida que avanzaba o camiño ata a estación de A Coruña. San Cristóbal, pero bueno, A Coruña. Non ten nove. De momento non é A Coruña nada máis. Vamos a escoitar ese canutazo que deu Óscar Puente dentro do tren abril. Un día ya muy importante para el tráfico de pasajeros por ferrocarril en España y muy particularmente para esta zona del norte de España, para Galicia, que a partir del lunes creo, ¿no? El día 21, martes, perdón, 21, bueno, pues va a poder disfrutar de este nuevo tren con todo lo que eso significa, muchas más plazas. Estamos hablando de que, le comentaba ahora al alcalde de Orense, el que está, digamos, en la encrucijada, que va a acaparar los tráficos que van a Santiago y Coruña y los que van a Vigo. Estaremos hablando de 4 millones de plazas en Orense, 2 millones las que van a ir a Coruña por Santiago y 2 millones las que irán a Vigo. Es menos tiempo de trayecto, con un tren que va a 300 kilómetros por hora en 2 anchos distintos, ancho internacional hasta Taboadela y ancho ibérico hasta Santiago, 300 por hora, y también a 2 tensiones, va a los 25.000 voltios entre Madrid y Taboadela y cambia a 3.000 voltios desde Taboadela hasta Santiago y en adelante, ¿no? Hasta Coruña y hasta Vigo, lo que significa algo único en el mundo del ferrocarril. No hay ningún tren en el mundo que puede ir a 300 km por hora por diferentes anchos y diferentes tensiones, ¿no? Hola, Óscar, vouche facer 3 puntualizacións. Unha, Ourense. 2, bueno, a terceira xa non me acordo, pero sí, nótase moitísimo que non é de aquí cando di de va a Coruña por Santiago, porque claro, como se ver outra maneira. Penso que o que tiña na cabeza era decir a Vigo por Santiago, que al Draxe, que ahora vai remarcar aquí Víctor. E a terceira, son os únicos 3 capaces de facer eso no mundo, porque quizáis somos os únicos no mundo que tenemos tal rede de desfeita que hai que facer iso. Igual os franceses ou alemán non teñen que facer iso porque botan o tren a andar e xa está. E nos temos que cambiar de ancho e de tensiones e de todo. O problema do cambio de ancho, que en España ten moita tela, feito eu lembro cando chegou a Ourense, non a Galicia, Feijóo de aí a un mes. Está ben remarcar eso. Como, vos sabes, perdón que te interrumpí, sabes o letreiro este que hai na biblioteca nova do Estado?
Biblioteca del Estado Nos. No, pon Biblioteca do Estado de Ourense. Te lo juro por Dios. Pon Biblioteca do Estado de Ourense. Ourense is not Galiza. Feijóo dixo un día no Parlamento: Galicia tamén é Estado, que causou as risas do que Ourense tamén é Estado. Espectáculo. Totalmente. Pois o mes de inaugurar o AVE a Ourense, non a Galicia, fixeron un foro de como imos aproveitar isto. E ali Feijóo dixo a frase de: el AVE está haciendo un camino peregrino que aún no ha llegado a Santiago. Que fora cando fixeron unha proposta para cambiar de ancho entre Ourense e Santiago e que os AVE pudieran chegar ata Santiago en vez de ata Ourense. Unha supina tontería que a DIF con moi bo criterio dixo: no, vais a ter uns trenecitos nuevos, estaros quietos. Entón, en Portugal teñen moitísimo máis debate co tema dos anchos e que somos especialistas en inventarnos problemas e inventarnos as solucións. O tren é un pepino, un bo pepino, de feito ten un proceso super complexo e que ten motivacións políticas tamén, o contrato do século para... Estou aquí enredando en moitísimas Dalle. Pero por resumir, está así ahora mismo. Renfe necesitaba trens novos, Talgo porque alguén non comprou trens en 10 anos. En 10, 15 anos, Talgo necesitaba vender que eran os mellores do mundo facendo trens. O presidente de Talgo é o primo das exministras do goberno de Aznar, Loyola de Palacio. Bueno, son as dúas Loyola de Palacio, e unha está morta e outra é Ana, creo. Entón, bueno, hai unhas conexións políticas evidentes, tiveron que facer o tren dende cero, por iso levou tantos anos. O contrato do tren Abril licitouse o día que eu cumplín 18 anos, o 18 de novembro de 2015. Por iso igual está o tema das pantallas, de que pensaron de, buah, que guai que teña todo o mundo a pantalla no asiento e agora pues non vai tarde, é que vai tarde, pero que son os prazos das infraestructuras normalmente. Sí, eso é así, non se poden medir as infraestructuras. Cando falan do porto exterior da Coruña, estamos moi afeitos a que digan 20 anos para un porto exterior desas dimensións, as súas conexiones, bueno, os prazos concretamente do da Coruña son lentos, pero ainda así non é nada fora do outro mundo. Perdón. Non, é que temos esa idea de ver as infraestructuras e os trens con uns prazos de vida de persoa e sería máis de vida de can, casi. Terías que facer unha reconversión. Entón, bueno, hai moitas críticas ao modelo de tren, hai quen lle chama o AliExpress, hai quen lle chama... Porque, bueno, non deixa de ser un tren feito dende cero, con unha tecnoloxía nova, prácticamente Talgo non tiña o coñecemento nin a capacidade de facer este tipo de trens, pero eu lembro, por exemplo, os Albia, os 130 e 730, os Frankenstein, os Frankenstein, e que polo accidente de Albia ou a serie 730, que é a multiusos versátil que Renfe necesita 30 trens dese tipo máis para poder operar en toda España en condicións, e o documental do accidente de Angrois chamalle o tren Frankenstein, de que está feito con pezas dun tren e pezas doutro, e híbrido, pode ir con diésel e electricidade. Entón, sempre hai unha cousa de nos mandan los trenes viejos, nos mandan trenes que son de segunda mano, que son un AliExpress, un Ryanair, vas a ir nunha fila de 3. Eu teño pendente facer a proba de carga, que non sei se o xoves cando fixeches a viaxe, na fila de 3... Fomos de 3. Pero sentaches un momento ou todo o camiño? No, fun todo o camiño de 3 estupendamente, vamos, non pues son ni Ryanair, ni cacahuete con rodas. Levan rodas. Levan rodas. Non, estupendo, a mí Rueda independiente ligera. O modelo encantoume. Deixou un pouco descafeinada o bar, porque é prácticamente un vending. A min o bar do tren penso que ten que ser un sitio así atractivo, estético, como de planear un asesinato, sabes? Guai. Pero no, está o coche ben. cafetería dun AVE é unha cousa. O modelo está chulo. Empezamos xa coa rexouviña. Acabaches coa... Sí, a parte técnica xa está fora. Bueno, pues aquí está de aquí certificado de calidade de Víctor, que é un pepino, vai como un pepino. É como un pepino. Si ya está, ya tengo mi momento. En española va como un pepino. Ben. Logo vamos, pues claro, unha cousa é ter o material e as infraestructuras, xa temos material, temos infraestructuras, que facemos con ese material e esas infraestructuras? En primeiro lugar, chegan a medias, porque chegan a medias por culpa de Madrid. Estánse facendo unhas obras en Madrid, San Martín, Clara Campoamor, todo completo, que están duplicando a capacidade da estación para trens de alta velocidade. Esas obras son moi complexas,
e están, bueno, xa de feito provocar unha reorganización dos servicios para que evitar, bueno, o que se trata é de que cheguen menos trens realmente a San Martín para... Hai 4 vías cortadas. Efectivamente, pues para poder dinamizar un pouco os tráficos e xestionos mellor. Por iso que se fusionaron trens e outros fanse transbordos desde Valladolid, bueno, cousas así varias. Entonces, chegan a medias porque non se poden aumentar as frecuencias, primeiro por ese tema. A promesa do ministro é que cheguen a aumentarse, a duplicarse mesmo as frecuencias cando rematen as obras, que está previsto para o mes de 31 de xullo se todo vai ben, pero en outubro acaba a implantación. En outubro ¿no? todos os trens. Todos. Outubro volvería todo a normalidade e teríamos unhas frecuencias que, bueno, que aí son estratosféricas. 4 millones de plazas. 4 millones. Depende de como as contes tamén. Pero bueno, o tema é que hai unha, ahora mesmo, tal como quedaron configurados estes horarios, hai unha pequeña chapucilla de Refeira. Vamos a ver por aí. Mirad os trenes. Ai, que guai, é que me encanta isto. Trenes para volver da Coruña a Ourense. Marta, se queres vir a Ourense, pois isto que tes, os últimos son estes. O ultimísimo é ese que tedes aí, sabe? Ás 19:50 horas de Coruña. O anterior, ese tren é un AVE, vale? Está sinerxiado, que se chama, é dicir que hai plazas de Avant para nese tren, pero tú cando te montes no tren vas ver un AVE. Ese AVE que irá a Madrid, evidentemente, pero despois, 8 minutos antes, hai un Avant os nosos xa, que están aquí dentro do ano 2011 connosco, que sae 8 minutos antes e chega 3 minutos antes a Ourense. Que alguén me explique por que carallo poñedes un tren que sae 8 minutos antes que outro e non poñedes ningún tren despois das 8 da tarde. Isto non hai, vamos a ver, isto está planificado desde Madrid ou non está planificado directamente. Víctor, unha explicación respuesta en corto. Lei do mínimo esforzo. A min, porque píllame fora da miña jurisdicción, que é iso Atlántico Sur ou sur de Galicia. Pero eu cando vin isto dixen, é o típico reaxuste, que bueno, ainda acaban de meter o anuncio do AVE, pois haberá un cambio de horario, igual que fixeron con outros servicios de media distancia nestes meses, para adaptalo tal, que o mellor é ás 8:15 final, pero bueno, son 20 minutos, non 8. E a min o que me enerva de verdade, punto 1, é a postura de Renfe de, bueno, teremos que adaptar, tal, e todo provisional. Punto 1, a postura de Renfe. Punto 2, o Ministerio, que nin está nin se lle espera. Porque isto son, como dicilo, frecuencias contratadas polo Ministerio. Son servizos públicos que o Ministerio paga a Renfe polo seu cumplimento. E punto 3, que o noso flamante conselleiro de Mobilidade, sección apartada de infraestructuras, recentemente, mande cartas falando das obras de Chamartín explicadas xa na prensa, que aquí sí que me vou encender, que no Ministerio, vou non dicir honestamente, nin sabían que tiñan que facer esas obras. A DIF avisou a mediados de marzo en plan, vamos a cortar os 4 vías de Chamartín para este verano. E a cara de Renfe do Ministerio, pois xa imaginas como foi. Pero a DIF tamén é Ministerio. Pero... Manon Tropo. Manon Tropo, quero dicir, cando foi o dos trens que non cabían polos túneles famoso, todo é o mesmo Ministerio. E, sin embargo, entón, este tipo de cousas que o responsable da mobilidade en Galicia ande preguntando polas obras de Chamartín e polas prazas dos tren Abril e cantos trenes Abril vai haber a Galicia e cantos a Asturias, que é unha soberana tontería, o que importan son as frecuencias e o número de kilómetros que fan, e non pregunte por isto, e non fale disto, e non teñamos un audio diario dos alcaldes, dos responsables de mobilidade falando deste tema, de que 2 trens con 700 prazas, 900 prazas entre os dous saen con 8 minutos de diferencia e para prenderlle lume a todo, e non como fan en Cataluña, perdón. Na R2. Os catenarios da R2. Pero Marta, quero falar tamén un pouco da outra parte, porque Sí. sí que é certo que estou absolutamente de acordo con isto de que aquí hai deixación de funcións con respecto a esta cuestión ou ignorancia tamén un pouco. As dúas cousas. É un tema complexo. Sí, pero a madrileñada, isto é unha madrileñada como la copa dun pino. Tamén que nace da noción de pensar que aquí todo está a 2 paradas de metro, as cidades galegas unhas de outras. Eu outro día vin que total da Coruña e Ourense chegas en nada. Esa é a noción que teñen, porque outro día, cando nos convocaron para... Eu teño que dicir porque é que me pareceu unha chapuza, unha cutrez absoluta. Cando nos convocaron os medios ás 9:15 na estación de Ourense, simplemente dixeron os medios da Coruña, o sea, convocaron os medios da Coruña e os medios de Santiago, tedes que estar a esta hora no Ourense. Non puxeron ningún bus lanzadera para trasladar os xornalistas coruñeses a Ourense a esas horas da mañá, que quero dicir, porque ao final eu lles preguntei, mira, isto por qué? Por que temos que ir pola nosa conta cando, estamos
a hora e media, isto non é un paseiño. Pero en Madrid iso é En a Madrid orde do pensan día. que está al lado. Isto é unha cutrada, que o Ministerio de Transportes diga, safadevos, pagadevos o tren, que cada medio paga o tren para ir ver o paripé do ministro. A mí parece unha cutrada absoluta. Sobre todo, eu dende aquí quero facer un chamado para que se acabaron los viajecitos en tren del ministro trayendo nuestros trenes a los pobrecitos gallegos, porque esto a locomotora de Curros Enríquez. E entón se lle escapou outro día a Óscar Puente o tema este de xa Galicia está no primeiro mundo, tío. Non vai superar a ex-ministra soterradora la Galicia de Valle Inclán. Da Galicia de Valle Inclán, pero que xa está ben, es que outro día eu veía baixar a Óscar Puente do tren en Ourense diciéndole a Jácome 4 millones de plazas, alcalde, que como casi bienvenido Mr. Marshall, en plan, americanos, gracias por traernos el tren. Jácome recibindo a calquera americano sería exactamente así. Non, pero eu penso que tamén é a resposta lógica de Madrid o discurso de que illados estamos, que mal estamos, temos infraestructuras, como digo sempre, a decimonónica liña do Miño entre Vigo e Ourense, porque é unha liña decimonónica. E a resposta deles é, pois xa estades con nós na primeira división, estamos en Champions League, tedes os trens máis modernos, tedes unha tecnoloxía única do mundo, unha infraestructura para ir a 300 km por hora, é unha resposta lógica, é unha madrileñada, pero a min pásame igual, cando vou a Madrid a ver uns amigos, ei, quedamos a tomar algo tal, vale, sí, onde estás dormindo? Tetuán. Eu en Lavapiés. Eu digo, coño, o metro xa está, e logo vas a ver o metro, é 1 hora e pico de metro. Entón, esa madrileñada de todo está cerca, tamén a temos nós con moitas distancias. Eu lembro cando foi a preinauguración tamén no 2021, citaronnos os xornalistas galegos en Puebla e Sanabria alta velocidade, concretamente, e ti tiñas que estar en Ourense ás 7 da mañán. É que a ver, para coller un bus, e en bus vos levaban ali e tal. Como chegas dende Vigo ás 7 da mañán? Non chega, dende Vigo non podes chegar en transporte público en ningún caso a ningunha parte. Nin o propio Vigo. Non, nin o propio Vigo. Eu que traballo ali, bueno, preto, uso BlaBlaCar e BlaBlaCar sempre lleno. O sea, BlaBlaCar é o que máis frecuencias ofrece de Ourense a Vigo, de Vigo a Ourense, e non sabedes a cantidade de xente, de funcionarios, de traballadores, de profesores, de médicos que traballan en Vigo e en Ourense e viven na outra cidade, que fan ese traxecto todos os días, porque un traxecto que tampouco é... Unha hora por autovía. Unha hora, bueno, non pasa nada, pero que non hai, o sea, faise en coche porque non hai nin trens, nin buses. Nin trens, menos mal que non o sei, porque serían 2 horas e media, nin buses, que tampouco nin sequera hai buses. A ver, que son a primeira e a terceira, de momento, cidades de Galicia, por favor. E cunha relación histórica moi forte. Sí. O a Avant. praia de Ourense é a mil. Claro, no, e o Coruña-Santiago Avant é un exemplo de liña de demanda inducida, de como medrou nestes 10-15 anos a unhas cifras que, bueno, está encabezando os postos de media distancia a nivel estatal, pero que a relación histórica e a liña de Vigo-Ourense movía 10 veces máis viaxeiros que a de Coruña, e agora invertiuse porque non nin Renfe, nin Ministerio, nin Xunta, nin ninguén, e temos, menos mal que non hai Audasa facendo caixa. Menos mal que ainda non temos. Claro, esa é a cuestión. Sí, evidentemente. Bueno, vamos a ver un outra poquinho. cousa son os prezos, que bueno, ahora sí. estamos encantados da vida porque como non se pagan, pero os prezos o tren Avant entre Coruña e Santiago rebaixou os prezos, non hai demasiado tempo, eu lembro, pero vir de Santiago a Ourense en Avant era máis caro que un vuelo. É unha movida. E ainda hai moitos estudantes o que había que o que fixeron que fora esa especie de campo de concentración de estudantes que fixo Renfe cando fora que inauguraran os trens AVE e deixaron un regional, pero como era máis barato os estudantes siguen utilizando o regional. Entonces que fixo Renfe? Vamos quitarlle plazas ao regional para que vayades todos aí comprimidiños. Bueno, pero eso tamén íbamos cando nos meus tempos nos trenes laranxas que tardaban 2 horas e media e quedabas parado en la link. Esas cousas descoñecidas. Evidentemente, pero unha vez melloras as comunicacións, que planazo quedar para a xente que fai hora e media de viaxe ou hora 45 entre Santiago e Ourense porque ten unha alternativa a media hora, se fai esa outra alternativa porque non ten cartos, por favor, un pouco de humanidade e polo menos deixadelles varias frecuencias ou así para que xente que ten... conectar Carballiño, Lalín, outros sitios que tamén, porque hai máis cousas que a parte de Ourense, Santiago. Rivadavia. Eu non entendo, eu sempre hai aquí, non sei se, bueno, vos lo explico para os apenoditas. Temos aquí no verán, vos sabedes a cantidade de xente que hai na estación do lado de Ourense, que é Barra de Miño, que hai ali 2 áreas recreativas de la leche, que se poderían montar concertos, se poderían facer un montón de cosas que non se fan porque hai que ir por unha carretera de merda, e está a 10 minutos literalmente en tren, e a 20 minutos do outro lado está Rivadavia, onde está a Festa da Historia.
A ver, mentes E non hai pensantes. nada. Unha mostra de teatro. Mentes pensantes, lanzadeiras. Se puxerades lanzadeiras Ourense Ribadavia e Ourense, e barra de Miño Ourense, bueno, isto... Pero porque agora hai unha frecuencia diaria entre Ribadavia e Ourense, entren. Unha frecuencia diaria. É a mentalidade E non de Renfe. permite ir e volver no mesmo día. É a mentalidade de Renfe, pasa o mesmo co Carnaval de Verán de Redondela, pasa o mesmo coas luces de Navidad. É o fenómeno máis claro. Eu lembro unha época na que as luces se encendían ás 7:30 da tarde por isto de aforrar enerxía, e o último entrega era ás 9:30. E hubo incluso proxectos piloto para poñer trens ás 10:30, 11, e tiveron boa acollida. Pero Renfe, no, nosotros ya ponemos Vai a ser plazas. que adaptemos a oferta a demanda. Eu antes de que pechemos este tema, non ten nada que ver co que estamos dicindo, pero quero dicir unha cousa, que outro día Óscar Puente, que é el ministro Iba a tuitero- preguntarte precisamente por eso. Vale, pues ¿Qué tal con cuéntame. Óscar? Óscar Puente, que é el superministro cojones de toro, tal, eu tuiteo, tal, non sei que, bueno, non me dá miedo nada, soy unha cara, non sei que, outro día veu, bueno, porque a viaxe en abril aproveitou a coyuntura para presentar o plan director do Corredor Atlántico nunha rolda de prensa sen preguntas. Estou enfadadísima por esta cuestión, porque unha rolda de prensa sen preguntas non é unha rolda de prensa, é propaganda, punto. Porque a mí non me podes vir a Coruña a dicir que va a reestruturar a débeda do Porto sen deixarme preguntar que coño significa reestruturar a débeda do Porto. E a min estas cousas, para isto, manda un vídeo teu falando, Ou pon un tuit. ou pon un tuit, ou manda unha nota de Como prensa. este que porque- estamos vendo en pantalla. É que xa facemos xornalismo a base de tweets. De feito, eu hai unhas semanas botei en cara, aínda non me bloqueou, sou un afortunado e aínda me mantén o follow. Preguntei, mira, que vas facer coa P9? Por certo, e a única resposta oficial do Ministerio foi o tipo respondéndome, quen hizo la prórroga? Repregunteille, metinlle máis enlaces tal, e o Ministerio No, no, é funciona a golpe de tweet, salvo cando queren dar o paseo. O paseo, o despliegue de medios dos xoves. Sí, porque dentro do tren sí que veu falar con nós, fixo un pequeno canotazo e tal, sen preguntas, e despois, bueno, eu, Iñigo Caínzos, outra xente que estaba aí, fomos pícaros, e antes de que marchase, lle metemos aí as porque é como tes que preguntar aos políticos, tendo así un pouco de esparpajo. de picardía, de decidir e tal, pero bueno, do Porto non puiden preguntar, e vir a Coruña, e que non se pode preguntar polo Porto cando estás falando de reestruturar a débeda, e xa non iso. A mí parece un tipo moi solvente, dentro de que as poucas preguntas que lle podemos facer no tren, o tipo sabías contestar, porque despois a ver, é moi habitual os ministros, os alcaldes ou quen sexa que lle faz unha pregunta e mira así de reollo o seu asesor, en plan, que fago Non tal. teño puta idea do que estás diciendo. Claro, e Óscar Puente sí que Estudou tiña, moito estes meses. estaba así, fixo os deberes, pero despois a min parece unha cousa absolutamente cobarde o de vir ver presentar o plan, anunciar a chuvia de millóns e despois, chao. Pues un chamamento aquí humildes autoridades, porque aparte si se tuvo que retirar a pensar Pedro Sánchez 5 días e dixo que había que rexenerar a democracia, pues un pequeno paso sería pues facer as cousas con preguntas para que o xornalismo poida preguntar, inda que sexa incómodo, e tú pues estás no que che vai no soldo que contestar a preguntas, non contestar a gilipolleces que fan outros, pero polo menos a preguntas contestalas. Porque despois tamén houve unha madrileñada, xa calo con este Madrileñadas. tema. No, Terceira madrileñada. É que iba a comentala eu. De dicir, non sei, bueno, se cadra non é a mesma, non? Pero de a camía, xa é como non sabedes onde estades, porque cando marchou Óscar Puente, eu do tren, lle dixen ao asesor, imos poder despois da roda de prensa facer preguntas, e el, no, si ya sé lo que vais a preguntar, e yo, que vamos a preguntar? Vais a preguntar polo del barco este que dijo Podemos de armas a Israel, tal. Eu, que barco? Me De que suda me la estás polla al falando? barco, con Do perdón. barco de Israel. Con perdón. Eu vouche preguntar pola Pero que por barco? langosteira. Que barco? Señora. Que barco? Está falando con medio local dunha cidade que Xuroche non... que eu nese momento, porque ademais era bastante cedo, a polémica fora pola noite, eu non sabía de que me estaba falando. Pero que barco? isto mesmo pasou cando viñeron cos Reis Magos. Foron 6 preguntas en total. Entón en Vigo foron os Abril, a Saída Sur, a AP9, Eixo Atlántico, creo que Cerdedo, unha delas, e un dos medios nacionais que estaba, que imagino que era por orde de Madrid, preguntou pola amnistía. E eu berrei ali no corrillo, me cago en tu puta madre. E non é a primeira vez, e cando viu Isabel Pardo de Vera a recibir a medalla de ouro de Vigo como secretaria de Estado de Transportes, unha das preguntas do outro Pardo de Vera, la buena. La buena. Nunca sé quién es la buena. La buena. Isabel é a buena. Con cariño para Ana, pero é a ferroviaria. Claro. Compañeiros de outros medios galegos viñeron a Vigo, a entrega da medalla de Vigo, e mira que había temas, a preguntar polo viaduto das 6. E xa dixen, no, por favor, no. Quero dicir, hai temas de sobra en clave viguesa, en clave galega, que podes preguntar, xa non che digo de amnistía, que
con perdón, me cagué en su puta madre, porque é que non podes vir e roubarnos unha pregunta aos medios nacionais. E houve unha cumbre ibérica o ano anterior en Madrid, na que Costa, en Viana do Castelo, perdón, na que Antonio Costa e Pedro Sánchez estaban presentando as infraestructuras, o AVE Vigo-Porto, todo este tema que volve a estar de moda. As tres preguntas dos medios nacionais pois foron que si Ayuso, que si Gürtel e los catalanes hacen cosas. Eu na miña casa, porque non quedaban esa acreditación, se estaban todas cobertas pola prensa estatal, cagándome en su puta madre. Con perdón, é que ponme moi violento. Igual hai que descentralizar tamén eses sí, temas. totalmente, porque aquí que me veñas ya sé que vais a preguntar por el barco de Podemos. ¿Qué barco? You know nothing, yo me preguntar por la conexión. ¿Quién es Podemos? Por la conexión do enlace ferroviario en la costeira co eixo Atlántico, punto. Non quero preguntar de outra cousa. Seguramente o asesor non tiña nin puñetera idea do que ibas a preguntar ti. Pois hai que saber onde se vai. Hai que saber onde se vai. Efectivamente. Pois que bien me lo has dejado outra vez, Víctor, porque estábamos falando de falabas do plan de infraestructuras de Portugal. Portugal témolo aquí cerca. En Portugal houve un cambio de goberno, aparte, corríxeme se me equivoco, pero o que fora candidato polo Partido Socialista era o anterior ministro de o Óscar Puente portugués, ¿no? Efectivamente, ese señor ahora non é presidente do goberno, pero temos un novo goberno un pouco precario, vamos a decirlo todo, que está presentando tamén os novos plans de infraestructuras. E neses plans de infraestructuras eu escoitei a Abel Caballero na cadena SER insistentemente durante estes días falar de que, congratularse de que o AVE, bueno, de que o goberno portugués puña o AVE Vigo-Porto á mesma altura co AVE Lisboa-Madrid. Non sei se iso é certo ou non, non sei se tes esa información. Sí. Vamos mirar a Portugal, sí. No, di. De feito, estive toda a semana con ese tema. Congratulábase o alcalde de que iban a estar ao mesmo nivel. Eu, de feito, retruqueille en persoa en Balaídos, atopeino antes do partido do mércores e dixen: alcalde, iso non é así, porque antes a prioridade era o Lisboa ou Porto Vigo. No, pero tal... Dixen, alcalde, que no, que antes estábamos por delante, porque Madrid-Lisboa estaba nun caixón, Antonio Costa non o quería, polo que significa para Lisboa esa liña e demais, e agora estamos ao mesmo nivel. E se estás ao mesmo nivel que un Madrid-Lisboa, e que o aeroporto novo de Lisboa, e que unha nova... deixas de estar ao mesmo. Sí, igual de prioritario todo para nosotros. E a ver Caballero no fútbol, que si quere bolsa. No, paroume él. E tú los trenes. Paroume él. Eu se iba cos cacharros para dentro do campo e paroume él ante a cara dos meus amigos e os concelleiros de turno. Estivemos con este tema toda a semana e de verdade non é unha boa noticia que sexa unha prioridade ao mesmo nivel, porque eu penso que calquera persoa suma 2 más 2 e di, si non tienen ni un solo kilómetro de alta velocidade en funcionamento, porque ainda non teñen ningún, como van facer 300, 400, 500 daqui a 10 anos, e xusto o noso vai ser o prioritario. Bueno, en Portugal que hai que mirar un pouco a eles, penso eu, porque non sei se sabedes, pero Twitter Trends si sabe que onte houbo unha marcha de ensaios, chamanlle eles, cunha locomotora rescatada del desguace de Portugal, con 15 vagóns que coches, que non me matan, perdón, 15 coches que Renfe lle vendeu a prezo de 30.000 euros cada un, o sea, unha precio de chatarra, que vendeu a precio de chatarra que o goberno portugués e o Comollos de Portugal restaurou e puxo en funcionamento, e que eses trens están ahora mesmo vertebrando todo o que é a liña do Miño, creo que é están vertebrando os servizos de Portugal que estaban en precario, e agora resulta que temos boas conexións, bons prezos, boas cadencias. Digo, que lle prendemos a precio de saldo, No, e o gracioso é que eses trens aquí non servían porque tiñan amianto e demais, e a Renfe dixo, desamiante. Que se desamiante usted, señor. Desamiántese. E a excusa de Renfe para non reforzar o eixo atlántico, as conexións interiores e demais, é que non hai trens. Porque eses trens ademais eran os que unos padecindo, de feito eran os máis cómodos, eran os que facían un arco de Bilbao a moi bonitos. Vigo, e eu iba a Vigo neles cando estaba. Eran moi bonitos ademais. E cómodos. E agora o secretario de Estado estivo de xira aí un mes por Sudamérica e dixo que a Chile e Ecuador, creo, Chile ou outro país máis, que tamén lles iban a vender material rodante que lle sobraba a Renfe. Que non sobra. E que non sobra, e que metesme nos 470, que son uns trens que levan 50 anos, son os que van a Ponferrada, estas carracas, son uns trens magníficos, comodísimos, comodísimos tampouco, pero cumplen. Entón, eu este rollo de non temos trens, e ao mesmo tempo estar vendendo trens, non se pode sorber e soplar ao mesmo tempo. Efectivamente. Bueno, vamos a ir pechando, que quedan 2 minutiños de programa. Marta, última conclusión sobre lo que quieras, que estabas ahora sobre la vida en general. Non, estaba vendo que hai rexouba co tema este polo Twitter.
Jova, porque é Diego Freire, multiplataforma isto de Ouque. Rexova por o tema este da O clip, sí. Sí, de Víctor dos escritores de segundo e terceiro nivel. Algo estaban dicindo de localismo a Penovita. No, que no te entra ansiedad, que es el tarao de... Sí, o de sí. Que no te entra ansiedad, que ya nos entra a nosotros. Vale, gracias. Que creo que é un tipo que silenciei. No sé quién é, pero... Un saúdo, Marcos. Bueno, Marcos, un saludo para Marcos. Estamos bloqueados mutuamente, non sabía quen era, pero Eu non sei quen é tampouco, pero... Acaba de decirlo Marta moi ben, Víctor, que non te entra ansiedad, que es el tarao este. No. O tipo levame picando todo o mes co peche por obras de peinador. E xa antes onte dixen, mira, non te vou dar o gusto de bloquearte, pero silenciado estás. Non sei quen é, pero bueno, un link aí de carrerilla agora o de localismo a Penovita, tal, e si soy. Que localismo, si me parecen unha mierda tamén os escritores de Vigo. Eu non distingo. Momentos menos cancelables de Víctor Cuerdas. Eu simplemente quería dicir isto de que deixar tal que o xornalismo non é xornalismo sen preguntas, así que se temos algún cargo ministerial estatal seguindo este programa, deixade que vos pregunten e menos poñer tweets pasivo-agresivos, cojones de toro, e máis responder as preguntas. Víctor Currás, última palabra, xa para ir pechando. Un placer falar de trens e de todo, Siempre, como sempre xa está. É todo o que quería un programa decir. solo de trens. Vale, dale aí. Pero Iván Iglesias está entusiasmado con la idea. Ya la producimos nosotros. Está moi ben, maravilloso. Un enteiro, non? Unha hora e media. Home, no. De trenecitos. Media horita. Facémolo de un tren. Bueno, xa o fixo Javier Curruchaga no seu momento, mira que ben lle iba. Iván Olmos, Dígame. que tal? Bueno, eu aquí escoitando de trenes, ando escoitando falar de trenes, non teño nin puta idea de trenes. É como cando ti falas do Depor, sabes? Unha cosa que hai Bueno, do Depor tampouco teño puta idea, pero É do Celta. pero é que non se entera de nada. O sea, sabes que me coñeces dos 9 anos, non lo sabe. O sea, quiere decir, le da igual. Pues non sei, que a tope cos trenes. Que a tope con los 20 todos tamén. Me gustan los trenes. I like trains. ¿Me regalas un tren por mi cumpleaños? Sí. Pues sí, un tren a las 10 para subir de eso fala con el ministro cojones de toro. Igual chopón. Diego Freire, algunha cousiña. Pues que si quero rematar, porque, bueno, a verdade é que estivo un poquinho interesante todo o debate. Baltar Padre, que ainda non te nomeáramos, pero puxo dous comentarios brillantes. Primeiro preguntou se descartamos entón que o que pasa a chamarse ou que a banca. Hai que plantexar, estamos buscando patrocinadores. En todo caso, o que Gonzalo Pérez Jacome. Tamén che digo, si paga bien Escotet, oye. O que a banca Rosalía de Castro. Por lo que haga falta. É un pouco y viva Venezuela tamén al final. Mais cousas chamada Rosalía de Castro ou nós é o que necesita Galicia. Viva o goberno legítimo de Venezuela, ¿no? Sería tamén Baltar Padre pregunta que si despois do éxito de Illa, que estivo en Ouque e agora é a forza política máis votada no Parlamento de Cataluña, cantos políticos nos contactaron para facer orellas de campaña nas europeas? Que día ven Irene Montero? Pregunta. Cando ven? Estamos aí negociando. Facemos unhas rosquillas, fantásticamente. Máis da época, non? A época das festas. Efectivamente, sí. Igual ahora nas europeas, pues argallamos un algo. Irene Montero. Estamos Tamén estuvo Besteiro. Tamén estuvo Besteiro, si non saliu tan ben. 50% de efectividade. Sí que sí, ahí está el uso de los datos por el periodismo. Pues aquela, a próxima vez, eu que sei, dous candidatos ás europeas, Irene Montero e Albise. Claro. A ver onde cae a sorte. A ver onde cae a sorte. No. Que preferimos? Non temos cartos para empresas de seguridade aínda. La extinción. Se acabou la fiesta. O meteorito. Ai, mira, era un tema para pechar. O meteorito. Meteorito. Albise vímolo cando estivo aquí Pedro, non? Era Albise, era Vito Vito Quiles Quiles e Javier Negre. Era Vito Quiles. El trío Calavera. Solo viñeron dos fascistas, faltou o terceiro. Faltou o terceiro. No hai dos sin tres. Iván Iglesias, acabou la fiesta, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? ¿Cómo estamos? Que me tenías que contar algo. Dices, conecta conmigo, pues conecto contigo. No, esta semana estamos facendo unha campaña coa Deputación da Coruña con respecto ás letras galegas, que de feito estuvo Iván, que non sei que tal biches a gala, Ivancio. Vina sentado. Disfrutársela, grabaches aí uns planiños. Aí os planiños o que me deixaron, que non foi unha performance así... Unha performance performativa. Performativa, que performaron sobre Luisa Villar. Claro, ali todos. Foi un momento moi divertido, pero saí Yolanda Castaño, que presentaba, e Yolanda Castaño é a tipa que ten carácter, ¿no? Sí.
E colleu e primeiro e cando a xente aplaudía, a xente pois tocaban os chavales, tocaban as chicas estas a arpa e tal, entón a xente aplaudía. Saiu Yolanda Castaño e dice: "Voulles pedir que por favor non aplaudan ata o final do espectáculo." Ni puto caso lito nadie. Aplaudiron igualmente. Nadie, en todos e cada uno deles. Eu fixi caso, Yolanda Castaño non aplaudía hasta el final, pero sí, en todos e cada un deles acaba de facer alguén unha movida, saía alguén a bailar ou a moverse ou o que fose, e a todo Dios a aplaudir. E saía Yolanda Castaño jodida. O sea, quero decir, salía él a dar paso ao seguinte número da performance. E ao final de todo, con sus santos ovarios, coge la tía e dice: "Ahora sí podéis." Ahora sí. E aplaudiu a xente, porque sería moi bonito que non fixera aplaudira, claro. Sí, pero Yolanda Castaño ten unha cousa que ninguén ten aquí. Sorpréndeme. O número de teléfono de Viggo Mortensen. Cuidadito. Estamos falando de palabras maiores. Bueno, para rematar, que era o meu papel neste momento, que estamos facendo nada, Marta, tranquila. Estamos facendo esta campaña, falamos do Premio Luisa Villalta que falou Cris del para iniciativas de promoción da igualdade de xénero. E ademais diso, pois a Deputación da Coruña pois ten durante todo o ano unha campaña sobre Luisa Villalta homenaxeada neste ano, onde farán obradoiros nos colexios, nos institutos, reeditaron o libro As chaves do tempo e repartirán, creo que eran máis de 300 exemplares, e tamén contadas de contos de cousas de Luisa Villalta por nenos. Soy fantástico. Fantástico. Como mira, xentes da Deputación da Coruña, vamos cortar aquí el tema este oficial, ¿no? No la promoción. Bueno, está saliendo esto fantástico. No te parece, me recuerda a la vida moderna cuando hacían la promoción. No, nada, que simplemente pues que se me da muy bien hacer las promos. Telepromoción. Deluxe. No, pero eso, esta semana foi... Si queredes patrocinarnos, Iván Iglesias fagamos unha promo con irei mellorando. No, pero moitas grazas á Deputación da Coruña por confiar en nos para facer esta promo, e a todo aquel que quiera, por favor, adelante. Todas as diputacións que queiran. A Lorenzo tamén. Don Luis Menor, que outro día tuve un gusto de presentar un evento de Movify, e estuve con él nunha roda de prensa e decía na roda de prensa a Telemiño, só estaba Telemiño, dixo: dentro das nosas posibilidades a Deputación promove as iniciativas de mobilidade, e como que mira para min que está detrás e dime: e as de comunicación tamén. E eu dixen o Alberto de prensa, o que leva prensa de Luis Menor, dixo, empezou a rir. Entonces, bueno, pues, Luis, cando queiras. 14.000 euros da Deputación de Ourense con estado de alarma de un par de anos. Yo non me conformo con menos que con lo que le dieron a Javier Negre. Eso xa era outro liderazgo. Luis Menor, cando queiras chama, adelante. Efectivamente. Estamos esperando. Efectivamente, estamos esperando a Luis Menor e a todos... Es que lo iba a hacer. A Luis Menor e a todos aqueles que quieran aportar cartos a causa de UK. Adrián Reis, ponme por aí. Apoyádenos aquí en patreon.com. Facedevos patróns. Xa temos un máis. Podemos sacar un cartel que poña Faite Patrón e unha foto do meu agüero na horta. Faite Patrón ou doade na horta, que de interior son. No PayPal, e vamos pechar pescando na limia, ¿no? Vamos pechar co novo programa líder da audiencia de UK, que é Maniotas. Que non lle molesta nada ao director deste programa. Nada, non me molesta nada. De feito, foulles facer promo porque teñen o mellor momento, penso, casi da historia de UK, diría. Bueno, casi, pero viralizable é un rato, Estaban ali, que foi co CD La Purísima, pode ser? Correcto, sí, Club Deportivo Purísima, La Purísima, e foi un neno que quixo facer Purísima. La Purísima, compañero. Purísima, secas, como Coruña. La Purísima. E quixo facer unha aclaración a Conchi, ainda hai outro clip por vir que é fantástico, pero dun truco para correr máis. Tengo una cosa para ayudar para correr mucho. O sea, mira, te pones así y dices en tu cabeza rápidamente: soy Rashi McQueen. Soy Rashi McQueen. Y pues va Rashi McQueen. ¡Chao! Rasho McQueen. Chao. Rasho McQueen. Yo aquí apuntado na escaleta, Rasho McQueen. Pois co Rasho McQueen deixamos vos ata dentro de, non sei, ímolo falar agora. Iván. Perdón. Pincha era por incluir a Marta, espera. Sí, no, é a foto de Milei versión ou que. El borrado de las mujeres. Os 17 señoros. Pois con esta mesa que foi fantástica, como prometíamos ao principio, moitas grazas aos da AP9 por vir aquí.
tedes que pasar máis pola 53. Nada, moitas grazas a vos por seguirnos. Vémonos moi pronto. Chao, chao.